O Deportivo venceu e ata chegou a convencer de que este equipo, ademais de líder, agora é un superequipo que se permite lusos como xogarse en Salinas, Claudio Liaño ou Mauro Silva e un etcétera longo de estrelas futbolísticas. No comezo do partido, a posición de Claudio no banco foi unha das que máis sorprendeu. A rotación do equipo do adestrador Arsenio Iglesias, quen deixou fora da convocatoria a Paco. Un dos perigos constantes da tarde foi o balcánico de orixe musulmán, Mejo Codro. O dianteiro realista provocou o susto da afección no comezo con este disparo cruzado sobre a portería de Canales. Aldana asiña entrou en acción como amosa nesta fuxida en profundidade, na que non recibiu apoios polo que optaría pola xogada persoal. A nota triste que logo foi menos resultou a lesión de Nando. Rebasou a Luis Pérez, quen lle fixo falta e despois atopou na súa perna o intento de despese de Loren. Nando abandonou o campo asustado polo sangue e en Padiola. Sí, la verdad es que la sangre es muy alarmante, ¿no? Y más en mi caso, ¿no? Que enseguida pues me pongo muy nervioso y ahí ha sido que el árbitro incluso creo que ha sido el primero que ha visto la brecha y el que ha llamado a las asistencias para retirarme del terreno. Antes do descanso tiña que chegar o momento da variación de papéis da UEFA Liga Española. Aldana, incidindo no seu traballo de asistidor de balóns, colocou un para Fran. O centrocampista coruñés exhibiu parte das súas mellores artes para que o seleccionador nacional Javier Clemente tomase nota. O Deportivo tiña que resolver. Deste xeito, Aldana, que sabe abastecer os seus compañeiros, asiste a Costadinov. Tiña o búlgaro que reafirma a súa presencia no campo con goles. Aldana é o valor en alza das últimas jornadas. É posible que un dos mercadores sexa o seleccionador nacional. Costadinov tamén estará presente na cita do seu país. Tras este tanto e coa relaxación do marcador, Bebeto, antes de recibir a sustitución, insistiu en todo momento para conseguir un tanto. Dese xeito, Arsenio decidiu o seu troco e o enfado para o xogador deportivista. Eu non digo nada, enfadouse, claro, quería que non cambiaría, pois que lle vou facer? Es decir, non vai a tomar ningún tipo de... En absoluto, Bebeto é un chico extraordinario, o que pasa, claro, a veces pues, ten estas cousas, pero claro, fago porque entendo que é o mellor para o equipo en ese momento, sin máis explicación, non? Cando restaban 5 minutos para que concluíra o encontro, este lanzamento de falta de Codro corresponde aos disparos coñecidos como codrazos. O dianteiro realista acortou distancias no marcador, pero este gol non significou nerviosismo para o conxunto local, senón todo o contrario. A xogada é de Donato, quen abre a Fran. O toque do hispano brasileiro é de mestría, coa mirada impasible de Iturrino. Desde atrás chega Aldana e consegue rematar o seu traballo, que confirma o seu posto entre a elite dos futbolistas europeos.